Hoxe, Coto de Caza chegase ao Concello coruñés de Santa Comba. Aquí vamos a asistir á segunda exposición de cans de caza organizada pola Sociedade de Caza Local. Acompañádenos. Bueno, pois seguimos pola segunda edición da exposición da Feira de Cans de Caza de Santa Comba, e que é mellor para acompañarnos que por un lado o señor alcalde Alberto Romar. Bos días, Alberto. Hola, moi buenas. E por outro, e a miña dereita, Héctor Calvo. Bos días, Calvo. Hola, buenos días, Manuel. Bueno, vamos a empezar, despois deixamos a autoridade para o cierre. En primer lugar, Héctor, canto de traballo hai detrás dun evento deste tipo? Pois un evento deste tipo, gustaríame que todo o mundo probara, pero bueno, este evento, para facer este evento, merecese moitas horas de traballo, como pode dicir o alcalde se quere, lo vamos toda a semana aquí, todas as tardes traballando, incluso el tamén, que non dá feita. Pero bueno, ver este pabellón así, ateigado primeiro de cans na exposición e segundo de público, a verdad que quero pensar que compensa parte dese esforzo, non, Héctor? Home, ti ahora traballas toda a semana, os compañeiros máis eu, e ves este polideportivo cheo diste, dache un orgullo traballar po Ayuntamiento de Santa Comba. Tampouco non se busca outra cousa, máis que, como digo sempre, a satisfacción do deber cumplido. Sí, eso sempre. Bueno, pois o señor alcalde, segunda edición, xa non está tan nervioso como ano pasado, todo temos que decilo. A verdad que é un novo éxito, alcalde. Sí, a verdad, bueno, en primeiro lugar hai que agradecer á Federación Galega de Caza, agradecervos a vos tamén que dades cobertura a todo este tipo de eventos, e como non, pois, un agradecemento especial ao meu concejal, a Carlos Turnes, concejal de Medio Ambiente, que tamén é cazador, e a este grupo de rapaces personalizando na figura de Héctor, que ao final, pois, gracias a este tipo de eventos, fixemos unha amistad, e eu penso que só fai falta dar unha volta por Santa Comba, non hai onde aparcar, todos os restaurantes cheos, máis dun milleiro de personas pois, que pasan polo noso municipio gracias a este evento, a esta exposición de cans de caza. Polo que parece, pero o alcalde sei que é quen ten que confirmalo, dá gusto traballar con equipo de xente así, non? Sí, a ver, aí o importante neste tipo de eventos que ao final invirtes o máis importante que temos todos na vida, que é o teu tempo sin recibir nada a cambio, é rodearte de boa xente. E bueno, a verdad pasamos unha semana moi boa. Héctor mencionou que traballamos toda a semana, igual se apretáramos un pouco máis e non anduvéramos moito a contos, en 2 días tiñamos organizado, pero bueno, aproveitas pois para ir tomar algo xuntos e para falar do día a día e entre todos axudarnos en certos temas que pasan máis alá do mundo da caza. Solo como anécdota e como recomendación, non nos aprete moito, porque cada día está máis de moda o tema este de reducir a xornada laboral. Entonces, non pode meter máis de casi 6 horas. Por outro lado, hoxe é un día máis no que Santa Comba, digamos, está no mapa cinexético galego, gracias a un evento como este, non, señor alcalde? Sí, sin duda, nós, pois, cando nos presentamos xa fai casi 2 anos a política, decidimos por facer unha aposta pola caza e pesca no Concello de Santa Comba. Un exemplo foi por subir esa subvención nominativa que damos á Asociación de Caza. Outro exemplo é estas 2 edicións da exposición de cans de caza, e tamén fai pouco fixemos un evento de cetrería e esperamos poder facer un dos campeonatos galegos de cetrería en Santa Comba. Todo no contexto de que Santa Comba é un concello rural, un concello que aposta pola caza. Eu penso que desde o concello a xente está nos dando a noraboa, e penso que estamos facendo algo bo, tendo en conta que este tipo de eventos ajustamos o máximo posible para invertir, invertir o mínimo, e eu penso que é moi productivo. Héctor, como se non nos estuvera oindo o alcalde, é fácil traballar con Alberto, non? Sí, a verdade que é fácil, porque só é dicir Alberto fai falta isto, e Alberto trae. Tanto Alberto como os que están na directiva del, todo moi boa xente, Turnes e Carlos Turnes, que tanto é compañeiro como deste evento, como é compañeiro meu cazando, dá gusto traballar peles. Aparte de dar gusto, é importantísimo o apoio das institucións para este tipo de eventos. Hombre, se non temos o apoio do Ayuntamiento, isto sería imposible. Se non temos o apoio tanto do alcalde como os concejales que ten todos con el,
isto sería inviable facelo. Bueno, pues vamos a apretar un pouco, aproveitando que está diante das cámaras. Hai que ir pensando na terceira edición, Alberto. Por supuesto, faltaría máis. Cada ano intentar facela máis grande. En Santa Comba, si unha cousa boa temos, aparte de todas as asociacións, as máis de 70 asociacións que temos deportivas, culturales, AMPAs, etcétera, etcétera, que temos unhas grandes estruturas, pabellóns, un recinto de multiusos con máis de 2000 metros cuadrados. É unha aposta que facemos é intentar ese turismo de eventos por medio de xornadas como hoxe. Vais a facer unha terceira edición, xa medrou esta segunda, de feito, un exemplo é que a Polpeira neste caso tuvo que ir fora, e seguiremos apostando, facendo un evento anual, posicionando no calendario a nivel galego. Pois non nos queda moito máis que agradecerlle institucionalmente este tipo de apoio á actividade cinexética, porque a verdade é un auténtico placer e podo asegurar que Santa Comba está no mapa cinexético galego gracias a alcaldes como a vostede. Moitísimas gracias, Alberto. Moitísimas gracias por todo, gracias. Héctor, o jefe di que hai que ir empezando na terceira xornada, así que xa sabes. Sí, aí está, hai que empezar outra vez a luchar po ano que ven para que nunca vai salir correcto, porque nunca vai estar justo de todo, pero polo menos que vai todo o mundo que vai algo satisfeito, nos errores que teñamos, que nos perdonen todos, que nos disculpen, que mantener isto é moi complicado, moi complicado. Pois moitísimas gracias, un auténtico placer. Lóxicamente nós estamos sempre a gusto en Santa Comba e o de sempre, amenazamos con volver na terceira edición. Moitísimas gracias, Héctor. E a ti tamén, Manuel, por vir e acompañarnos estes eventos, e preferimos, ojalá que nos podas acompañar moitos anos máis. Moitísimas gracias, Héctor. Moitísimas gracias, alcalde. Moitísimas gracias. Bueno, pois seguimos por Santa Comba, exposición de cans, e acompáñanos a miña dereita Manolo, que é un cazador daqui de Santa Comba. Bos días, Manolo. Buenos días. E a miña izquierda, pois Miriam, que é a nova secretaria da Sociedade de Caza San Roque de Zar. Bos días, Miriam. Buenos días, Manolo. Bueno, pois vamos a empezar pola dereita, por aquilo de que está máis de moda. Acaba a temporada cinexética, Manolo, empeza a temporada de feiras. Sí, así é. É dicir, estes son puntos de encontro para falar, para charlar, para tomar unha cerveza, pero sobre todo síguese respirando ese ambiente cinegético, non? Sí. Diciros unha mentira e pouco máis. Que trouxeches hoxe á feira, Manolo? Son os cans. Con que cans cazas habitualmente? Bilis, saguasos, bueno. Bueno, pues vamos a ir ao terreno cinegético. Que tal a temporada que ven de rematar? Ben. Fomos ao Coto de Zas, casi sempre imos ao Coto de Zas, e ben. Pois vamos agora ca secretaria a ver que nos ten que contar, mellor dito, ca nova secretaria. Pois saltamos así a Miriam, recién aterrizada na xunta directiva de Zas. Tendes o listón alto, porque os cazadores din que hai moita caza menor en Zas, Miriam. Sí, este ano non houbo queixa ninguna. Pois xa sabedes o que toca, manter o listón. Que remedio, imos facer o mellor que podamos. Como se che dou por asumir a responsabilidade na sociedade de caza, Miriam? Pois todo foi por Adrián, que me tirou un pouco por riba, e a verdade é que non tiña ganas ningunhas, parecíame un cargo bastante alto, que levaba bastante traballo, pero bueno, el dixo que tiña ganas de querer ser presidente, e dixo, pois bueno, alá vamos. Hai que aportar, digamos, desde a xuventude, sí ou sí, non queda outra, Miriam. Sí, desde logo, a xuventude é o que máis moderno que hai, ten que tirar para diante con todo. Falando de aportar, tamén se incorporan cada vez máis mulleres á actividade cinexética. Cal é a túa experiencia dentro do colectivo, Miriam?
Pois eu hai moi pouquiño tempo que estou na caza, hai 3 anos. É moi raro ver xente muller nas sociedades de caza, é verdad que nós temos 3, pero por aquí pola volta hai moi pouquiña xente muller cazadora. É verdad que cada vez hai máis, pero bueno, aínda non se ve o suficiente. Onte foi o famoso 8M, pero na actividade cinexética é 8M todos os días, é dicir, a igualdade está máis que demostrada, non, Miriam? Sí, desde logo. Tiran igual mulleres que homes e fan o mismo mulleres que homes. Cada día que vas a unha batida sinteste exactamente a gusto igual que os homens. Sí, desde logo. Son moi ben acollida. Pois nada, vamos a desexar suerte para esa nova andaina ao cargo da Sociedade de Caza de San Roque de Zas e, sobre todo, que sigas disfrutando da caza. Moitísimas gracias, Miriam. Gracias a ti, Manolo. Bueno, Manolo, pois a secretaria promete seguir loitando pola caza en Zas e iso, lóxicamente, ten que ser un motivo de orgullo para todos os socios do Tecor, non? Claro, entrou unha xente nova, a ver se o fan ben, e bueno, imos a estudar o que podamos e nada, dalle para diante. Pois moitísimas gracias, Manolo, ata unha vindeira ocasión. Vale, veña, igualmente. Bueno, pois seguimos pola Feria de Santa Comba e, como todo este tipo de eventos, máis caras conocidas. Acompáñanos Javier Vázquez. Javier, que fai un tipo como a ti nun sitio como este? Pois nada, dando unha volta, vendo os amigos, vendo os cans e bueno, sobre todo vendo os amigos e a xente, que moi ben, por certo, moi boa feira. Recién finalizada a xornada cinexética, digamos, de monte, este tipo de eventos tamén sirven para todo isto que estás dicindo. Sí, claro, para ver a xente, para ver as cousas novas. Sí, hai que somos amigos, somos no mismo gremio e hai que ver, sí, claro. Falando do gremio e da reciente acabada temporada, que tal se do a tempada de caza, Javier? Ben, bastante ben. Con captura, bastante ben, pero máis importante que, bueno, pues somos un grupo, bo ambiente, que é o que máis valoramos, bo ambiente, boa relación entre nós, que iso é máis bonito. Onde caza habitualmente, Javier? Cacei en Muxía, cazo en Oleiros, cazo, bueno, pois en Viveiro algo, cazo por aí un pouquinho por todo. O que si está de moda, digamos, son as poblacións de xabaril. Tras a temporada, que opinión che merece? Hai unha superpoblación? Son sitios concretos? No, hai jabalí, pero tampouco hai en demasía. Nos sitios onde cazo, bueno, pois sí, hai jabalís, pero non é unha cosa exagerada, Pois xa só nos falta unha cousa. Con que can se acompaña Javier para cazar o jabalí? Pois cazo con anglos e carraceaus, e algún ibernés, e depois carraceaus.
imagino que satisfeito co que ten na canceira. Sí, hombre, sí, gracias a Dios, sí. Fan o que poden. Como a todos, como a todos. Bueno, pues moi ben. Pois moitísimas gracias, Javier, e lóxicamente volveremos a vernos ou na feira ou no monte. Gracias, Javier. Bueno, a ti, a vos, vale, moitas gracias. Pois acompáñanos a miña izquierda Adrián Tomé. Bos días, Adrián. Moi buenas. E a miña dereita, por Daniel Antelo. Bos días, Daniel. Moi buenas. Quero pensar que participando na exposición de cans de Santa Comba, non, Daniel? Sí, estamos aquí participando. Que trouxestes á feira, Daniel? Trouxemos os cans que levamos ao monte. Con que cazades habitualmente? Bilis e cruces de Sahuas, Donde cazas habitualmente? en Zas. E que tal esta tempada que ven de acabar? Ben. Fui boa. Boa, ainda nunca fui unha tan boa en tempo. Bueno, vamos a preguntar ao recién estrenado presidente a ver se pensa o mesmo ou que ten pensado facer para manter aí o listón. Bueno, pues vamos con Adrián. En primer lugar, felicidades polo novo cargo. Non sabemos se darche felicidades ou pésame, pero bueno, esperemos que todo vaya ben. Sí. Como se che dou por asumir a presidencia dunha sociedade de caza? Bueno, estábamos que o antigo da presidencia quería marchar, puxémonos aquí os chavales novos e decidimos montar unha directiva para intentar mellorar ou leválo máis ou menos igual. É importantísimo un relevo xeneracional na caza e, lógicamente, nas directivas das sociedades de caza tamén. Sí, eu creo que sí. Home, moitas veces nas directivas hai xente maior e teñen outra opinión que non temos nós. E, bueno, en todos lados non se ve moita xente nova, polo menos destacar nalgo. Tampouco teñen que ser incompatibles, é dicir, a experiencia da xente nova, entre comillas, cas ganas, Sí, a experiencia da xente maior, cas ganas da xente nova, pode dar un moi bo resultado. Efectivamente, nós temos moita xente maior que nos pode axudar en temas de repoblacións e eso, e, bueno, nós despois en tema trámites e eso todo, somos algo máis capacitados, ó. Bueno, pois, que valoración faz da tempada recién finalizada no coto de San Roque de Zas? Moi boa, foi bastante boa. Nós pasámolo moi ben e, bueno, intentaremos que este ano siga así. Pois só nos queda desearvos moitísima suerte, darvos as gracias por entrar en este tipo de dinámicas que son as directivas da sociedade de caza e, sobre todo, como se suele decir, suerte e al toro, Adrián. Hombre, hai que tela. Moitísimas gracias. Muchas, a ti tamén. Pois moitas gracias, Daniel. O Presi está disposto a traballar para seguir mellorando todo. Vale, Sí, moitas malo gracias. serás. Gracias. Igualmente. Bueno, pois seguimos por Santa Comba, segunda exposición de cans de caza, e acompáñanos Martín Fontán. Bos días, Martín. Buenos días, Manuel. Bueno, pois, que trouxeches á feira? Pois nada, trouxen sabueso, que é o que crío, que é a raza que máis me gusta. Depois, nos tempos libres, fago algo de pluma, entonces a drátar e o setter. E o que non falta nunca no medio dos meus cans son os Yaterrier, que son os que lle salvan un pouco o pelo aos cans de rastro.
Que hai detrás do afijo de Martín? Imagino que moito traballo a nivel genético. Pois sí, moito traballo, moitos anos, un pequeno parón cunha desilusión, pero como sempre tira, pois volvín e seguimos traballando nel e intentando mellorar, buscando un pouquiño morfología e caza. Non só centrarnos na caza ou só morfología, ter as dúas cousas. Xa que tocaches o tema, os cans, entre comillas, bonitos, tamén poden cazar, non? Sí, a xente di que os papeles non cazan, pero ao final os cans con papeles ou morfológicamente bonitos sí que cazan. Bueno, que impresión te levas das primeiras feiras desta tempada 2025? Pois moi ben, unha gran acollida, pois fun o primeiro en chegar e o recibimento foi moi bo, en todo momento axudáronme en todo, a verdad que con ganas de que para o ano volvan a facela e volver a asistir a ela. Pois moitísimas gracias e seguir disfrutando dos cans, xa sea nas exposicións ou no monte, Martín. Moitas gracias a ti, Manolo. Bueno, pues acompáñanos Pedro Nieto, presidente da Sociedade de Caza de Santa Comba. Bos días, Pedro. Buenos días. Un ano máis, unha exposición de cans máis alá da temporada de caza, pero que vale para poñer Santa Comba no mapa cinexético. Bueno, vale sobre todo para conocer a los amigos, para saludarlos y estos eventos, por ejemplo, como la exposición de perros, pues la verdad es que
se debía de hacer más a menudo, pero bueno, por lo menos presentamos a nuestros animales y los vamos conociendo y es lo que vale, en realidad es para esto. Aparte, digamos, do puro lance cinegético, estes eventos o que sirven é para poñer en valor todos esos valores, valga a redundancia, a actividade cinegética, como compañerismo, amistad, gastronomía. Claro, no, bueno, la gastronomía y además es presentar al pueblo, decir, bueno, que vengan las visitas, la gente que te viene, sobre todo es a visitar el pueblo, hacer un poco de turismo a lo que es este tema como el concello y la sociedad de caza, hacer un turismo en el pueblo y al mismo tiempo, pues también, como le dije antes, traer los animales todos, oye, y vamos conociéndolos, vamos viendo los ejemplares, hay ejemplares muy bonitos, hay ejemplares muy buenos y además, sobre todo, casi de todas las razas, es porque son bastantes perros, son 128 jaulas, hay más perros este año que el año pasado, entonces, pues, yo creo que está bastante bien. E xa no apartado cinexético, que valoración faz da tempada recién finalizada aquí na Sociedade de Caza de Santa Comba, Pedro? Bueno, mira, la verdad es que muy mal. Tengo que decir que este año lo que es el coello, pues bastante mal. Hay conejo, pero muy poco. Y sobre todo el problema que tenemos es con las morrajas víricas. Estamos peleando porque tenemos que saber, y así es, que es el tecor más grande, bueno, en este caso el segundo de la provincia de La Coruña, que la verdad es que tengo vértigo y tengo mucha hábitat, pero no va el conejo adelante, no lo conseguimos, no somos capaces por las morrajas, entonces bastante mal. En la caza mayor quiero pensar que como en el resto de Galicia, digamos, bastante bien, ¿no? No, este año no hemos cumplido con los cupos, porque teníamos que abatir 50 jabalines y nos hemos quedado pues casi en la mitad. Queremos pensar que es porque hay mucha densidad de lobo, entonces el jabalí no queda, porque lo persigue, porque incluso se ven manadas de 11 lobos, de 7 lobos, de 6, de 8, y no solamente una, sino muchas veces. Entonces, que de hecho tenemos un poco castigo a los perros, que nos comen los perros, o sea, desaparecen los perros, le echamos la culpa a los lobos porque en realidad es así. Pero bueno, lo que es la caza mayor, muy mal también este año aquí. Bueno, pues paciencia, como se suele decir, y a seguir peleando, Pedro. Qué remedio, para eso estamos. Pues moitísimas gracias e ata unha vindeira ocasión. Gracias. Bueno, pues esto foi o que dou de sí, esta segunda exposición de canas de caza de Santa Comba. Un placer compartir o día con compañeiros e, sobre todo, unha agradable acollida en este concello. Volveremos.